O motivo. Arranca. A esta sesión plenaria extraordinaria, coas ausencias xa avisadas por parte de David Lamas e Cristina Capelán. Suso Rama incorporarase en breve, pero, sin máis demora, imos proceder ao debate deste primeiro e único punto, que é aprobar a proposta dictaminada da Alcaldía e Presidencia de recoñecementos extrajudiciais de crédito. Unha proposta que ten dúas partes, unha que é estrutural, que son 985.833,75 euros de facturas maioritariamente do exercicio anterior, e despois a achega á subvención da Deputación para a Vía Verde do EP 0030, que cada concello está aportando 7.500 euros, que tamén constarían neste acordo. Teñen a palabra para comentar o que consideren pertinente. Boas tardes a todos, espero que se me escoite ben, que ás veces coméntame que hai algunha dificultade co sonido. Veciñas e veciños de Cerceda. O primeiro, agradecer que a convocatoria do Pleno que se fixese con xa unha semana de antelación, pasando a principios de ano de un día para outro con unha semana de antelación, a verdad que facilita a conciliación ca vida laboral fora de aquí. O segundo, vimos o informe de intervención, comentar que a autora do informe parece unha interventora diferente ao interventor acumulado que tiñamos hasta ahora, a Félix. Nos queríamos preguntar o motivo do cambio. E tamén falando un pouquiño do que é o informe, vemos que non hai conclusións sobre, no sentido de favorable ou desfavorable, nin reparos, como ven sendo habitual nos informes de intervención. Recordemos que estamos aquí para aprobar o pago de 985.000 euros, como dixo o señor alcalde, en contratos menores, que son os que habitualmente se contratan verbalmente ou a dedo, conocidos así máis na linguaxe asequible para todo o mundo. Para que sea un pouquiño máis fácil a nosa posición neste tema, queríamos facer un pequeno resumen que permita aos telespectadores e a todo o mundo ter a opinión tanto do goberno como da oposición e que poidan cada un comparar por si mesmo. A lei de contratos, que xa é o que vimos comentando en distintos plenos, é de 2017, e as modalidades que teñen para a contratación son procedimentos abertos e contratos menores, que é o motivo do pago de 985.000 euros que se pretenden aquí hoxe neste pleno extraordinario. Os contratos menores teñen un importe ata 15.000 euros para os servicios e suministros e ata 40.000 euros para as obras. Débense utilizar para circunstancias excepcionais, para urxencias principalmente, están previstos así na lei de contratos. Non se poden alargar por máis dun ano, entendendo que as urxencias que se poden resolver, para iso está o contrato menor. Como decíamos, os procedimentos abertos levan máis papeleo e o contrato menor pódese contratar verbalmente ou que se coñece tamén como a dedo.
A lei de contratos permite, e proíbe o fraccionamento, é dicir, evitar pasar do procedimento aberto a contratar en contratos menores o que se chama fraccionamento de contratos, e isto está expresamente prohibido na lei de contratos. Cando se planifican as actuacións e se fai unha publicación no portal de contratación do Concello, é o que se chama licitación. No artigo 28 da lei de contratos pídeselle a todas as administracións que se faga unha planificación anual das licitacións que se van publicar na plataforma de contratación. Que pasa? Que, como decíamos, o contrato menor aquí, que é de onde é a consideración que se fai para o pago dos 985.000 euros en facturas que motivan o pleno de hoxe, proveñen de vivir, parece que na urxencia continua, é dicir, todo é urxente e nada se planifica. Entonces, hai unha cantidad moi elevada cada ano de contratos menores neste Concello. Que pasa despois? Que cando non se planifica en procedementos abertos e se utiliza tanto o contrato menor, os informes de intervención non salen, non hai crédito disponible e hai que acudir a outra fórmula que prevé a lei de contratos, que é o recoñecemento extrajudicial de créditos, que é do que estamos falando hoxe aquí, que no ano seguinte páganse as facturas que están pendientes. É dicir, a administración non se pode enriquecer a costa dos proveedores. Entonces, a lei, para que os proveedores poidan cobrar, no ano seguinte permite recoñecer eses traballos feitos e poder pagar. Entón, é unha fórmula para os proveedores de cara a que poidan polo menos cobrar. Teñen que esperar bastante, escoitamos comentarios dicindo non, iso non é así no Concello, é así. Estamos en xullo de 2023, falábase fixemos un pleno extraordinario que invitamos a todo o mundo a ver, para pagar 225.000 euros en facturas principalmente de suministro eléctrico. Entonces, nos votamos que non porque se ve esa falta de planificación. Ainda que na prensa díxose que era que o PP de Cerceda non quería que as empresas cobrasen. Non é así. É a ausencia de planificación que motiva que en xullo de 2023 se fixese un recoñecemento extrajudicial de créditos de 225.000 euros e neste ano 985.000. Quédense con esta idea porque para nós é bastante grave. Aquí chegas a decir que é o normal, que só hai un interventor acumulado un día á semana e que bastante ben se está facendo o traballo. Para nós sigue sendo ausencia de planificación e vai a peor. E por iso a nosa posición neste punto. Pero dá igual que haxa un interventor acumulado un día a semana ou haxa 5. Co interventor un día a semana faiselle un informe desfavorable aos orzamentos de 2024 e claramente pon desfavorable e aprobase igual. NRPT, que supón un aumento de uns 300.000 euros ao ano, sin informe de intervención tamén se aproba igual. Dá igual. O problema non é o interventor. Dá igual. Aquí hasta parece que convén que non haxa interventor. Entón, de cara ás empresas proveedoras do Concello, con nós poden estar tranquilos que vaise cumprir a lei de contratos e van traballar máis e van cobrar en menos tempo. Para salir tamén dese ranking no que está a Cerceda, que é un dos concellos que máis tarda en pagar. Por lo tanto, entendido o que é o contrato menor, entendido que en xullo de 2023 aprobouse o pago de 225.000 euros por falta de planificación e que en xuño de 2024 quérese aprobar o pago de 985.000 euros, vese claramente que estamos cómodos vivindo na urxencia. Eu creo que se o diñeiro fose noso, que o utilizaríamos de outra maneira, pero, como é do Concello, parece que dá un pouco igual. Ou esa é a percepción, xa me corrixirá o señor alcalde, pero isto é o que vemos nós. Entón, nós, en todos os plenos, vimos falando da lei de contratos. Eu sei que é un tema que é pouco divertido, pero cando se planifica, as empresas poden cobrar moito antes. Os informes de intervención salen co favorable e pódese cobrar antes. E claro, como o listado de facturas que ocupa cerca dunhas 50 páxinas, dousenos por miralo. Entón, empezamos a ver cousas que queríamos preguntarlle tamén, como son a existencia de facturas de Naturgy e de suministro eléctrico de 2021 e 2022. En 2023, recén empezado o mandato, empezamos a falar do contrato de suministro eléctrico, chegouse a licitar e
un ano despois siguen aparecendo facturas do suministro eléctrico de cando se tiña como contrato menor correspondentes ao ano 2021 e 2022. Queríamos que nos explicase o motivo de que en 2024 estemos pagando facturas de fai 3 anos. Dá unha impresión así un tanto daquela maneira. Facturas de Oviga alcanza un importe duns 125.000 euros en 2023. Isto, co tempo que tuvemos do informe, dando unha revisión así por encima. Os asfaltados e os saneamentos son algo tan urxente como para que os haxa que contratar con contrato menor e sempre a esta empresa, que é a que máis importe factura neste recoñecemento extrajudicial de créditos. Patrocinios. Isto xa é, empeza a ser xa demasiado habitual e creemos que necesitamos unha explicación. Aparece a Poseidón Reis en forma de patrocinio, que o patrocinio todo o mundo sabe que é un incumplimento moi claro da lei de contratos. Nós queremos que se faga a Poseidón Reis e que se faga este tipo de eventos, pero xa pasou co Rally da Coruña, que ten no informe de intervención, e para ser concretos, o 159.23, que é da interventora titular antes do cambio de intervención, e despois hai unha nota de disconformidade da Secretaría Xeral, que na súa conclusión número 3, aparte, tamén recordar que pedimos as notas de disconformidade de 2023 e ainda están pendientes. Eso que, entendemos que hai 5 días á semana, pero volvendo á nota de disconformidade, que é onde o secretario avisa ao alcalde de risco de incumprimento xurídico, no seu punto 3, a verdad que di, e este ejercicio arbitrario del poder también ocurriría, según la sentencia del Tribunal Supremo, menciona a fecha, en el caso de inobservancia del procedimiento esencial que debe ajustarse a su génesis. No debe olvidarse, en fin, que el anterior titular de la alcaldía fue condenado por un delito de prevaricación administrativa por la comisión de unos hechos similares. Eu creo que é grave. Sinceramente, creo que é grave. E por eso queríamos comentalo e que nos des unha explicación. Isto é unha nota de disconformidade respecto ao Rally da Coruña, que é un caso de patrocinio igual que a Poseidón Reis, que é a factura que aparece na lista esta de 50 páxinas. Despois veñen temas un tanto peculiares que iremos un poquinho a modo para que se poida entender ben o que vemos e así facilitar a explicación. As facturas de comidas. Resulta curiosa a asistencia de 7 facturas nun restaurante da zona con data do 30 de maio do 2023. Importes desas 7 facturas entre 195 e 500 euros cada factura. Todas o mismo día, ascendendo a un importe duns 2.500, está na lista, non mo negue, despois, se quere, xa me dá a explicación, pero está na lista, exacto. Entón, 30 de maio do 30 de maio de 2023, 7 facturas ascende o total a 7 facturas que nos molestamos en comprobalo e darlle voltas a ver se era que nós estábamos vendo fora de punto. Ascenden a un total duns 2.500 euros. E deste restaurante hai facturas con data posterior, nesta lista de 50 páxinas, xa digo, quero dicir, son 985.000 euros que se queren pagar contratados daquela forma. Entón, claro, un tira de memoria e ve que as eleccións locales foron o 28 de maio de 2023 e aparecen as facturas con data do 30 de maio de 2023. De verdad que solo parece, que estas facturas teñen algo que ver ca campaña electoral. Parece, seguramente estemos equivocados e o señor alcalde vai nos dar unha explicación que pode que nos convenza ou quedará como vemos agora. Entón, despois, o 31 de xullo aparece outra factura de comidas nun coñecido restaurante daqui de Cerceda, de 1.372 euros de comidas.
a verdade que resulta curioso, non sei se é que non chegan as dietas ou as asignacións ou de verdade que parece que ten algo que ver ca campaña electoral e isto todos sabemos que está prohibido. E despois o último punto, en agosto de 2023 inicia a baixa a interventora titular. Nos seus informes falaba continuamente de reparos ao pago de facturas do Servicio de Mantemento da EDAR, dos servicios auxiliares para o viveiro de empresas, das actividades culturais e deportivas no Concello de Cerceda, servicio de monitorado, recepción e socorrismo na piscina municipal, xestión do ximnasio, asesoramento de materia urbanística e servicio de estancia e manutención e custodia de animais. Eses, como digo, aparecían ata antes de agosto con reparos nos informes de intervención e esas facturas íbanse pagando. Desde agosto de 2023, co interventor acumulado, xa non aparecen nos informes de intervención as facturas destes servicios. E acaban aparecendo nesta lista de facturas que motiva este pleno, o recoñecemento extrajudicial de créditos. Se recordan, cando se vai ao ano seguinte, é cando a lei recoñece esta obriga de pago, entón a administración ten que pagarlle ás empresas. Pero resulta curioso que hasta agosto aparecesen nos informes de intervención e desde agosto non aparecen estas facturas nos informes de intervención. E, ademais, con notas que vale a pena comentar. No informe de intervención do 287/22 da interventora titular, a interventora fai un comentario que xa lle dixemos en plenos anteriores. Nós desde xullo vimos avisando e vimos vendo incumprimentos da lei de contratos. O que di nos informes é que Serviplus alcanza unha facturación anual de máis de 500.000 euros ao ano co Concello de Cerceda sen ningún tipo de contrato. Isto xa aparecía no 2022, no informe 287/22, quero dicir, está todo comprobado, non é que nos inventemos nada, é a base de ler a pouca documentación que nos fan chegar. Bueno, no pleno de 2023, de novembro de 2023, saliu este tema outra vez, nos fixemos alusión ao incumprimento da lei de contratos en xullo co suministro eléctrico, en setembro, en novembro, en xaneiro houve que ir a fitura e non se fixo pleno, en abril volvémoslo a recordar, bueno, que vemos bastantes indicios, pero avalados polo que se di nos informes de intervención, en algúns casos nas notas de disconformidade, nas que podemos ver. Entón, bueno, creemos que o feito de que aparecen estes servicios reparados nos informes ata agosto e despois de agosto non aparecen nos informes de intervención, creemos que pode ser omisión da fiscalización. Xa pensando en que se saquen as facturas dos informes de intervención e buscando a fórmula do recoñecemento extrajudicial de crédito a mitad do ano seguinte. Xa nos explicará como entenden vostedes, pero nos, non vimos aquí só a criticar, vimos tamén a propoñer solucións. E xo deixamos desde o principio, que é o cumprimento da lei de contratos. Cando se planifica, os informes de intervención salen favorables, pódese pagar, hai crédito, as empresas cobran rápido e Cerceda no ranking de pago, do período medio de pago a proveedores, saldría ben. Pero sal desta maneira por estas razóns. Non é por falta de intervención, é porque non se planifica, básicamente. Entón, bueno, con respecto a Serviplus, tamén hai o que se chama un servicio de actividades nas parroquias, período de marzo a xuño do 2023. Este nin siquiera aparecía nos informes de intervención de antes. Tamén queríamos preguntar sobre este servicio que é. E, bueno, estos son así os comentarios sobre o documento de 50 páxinas que nos fixo chegar e queríamos se nos pode responder. Gracias. Alberti? Ben, supoño que o comentará despois o señor alcalde e eu non teño nin idea ao respecto, pero estou completamente seguro que as facturas desas comidas que son do mesmo día a min pásame cando tes unha empresa, pois ás veces xuntas ou de varias cuestións e emíteles o mesmo día sin máis. Pero, bueno, esa é unha cuestión tal. Vamos a ver, estamos falando de casi 1 millón de euros de recoñecemento extrajudicial destas facturas. A que se debe que non se teñan pagado estas facturas no seu debido tempo? Cantas facturas son en total? Cales son as empresas as que máis se lle debe?
Porque hai unha cuestión, en principio no BNG gustanos que as cousas estén previstas no seu debido tempo. Mas sabemos que ás veces hai empresas que se achegan a un concello, unha concelleira, e traen un proxecto e, efectivamente, ese proxecto resulta que é interesante para o concello e desenvolvese ese proxecto, pero entre outras cuestións porque é un contrato menor e así está contemplado e ben contemplado na lei. No BNG, mentras se cumpra a lei, non temos nada a coxetar. Mas o que si temos que coxetar é que hai que rebaixar significativamente este tipo de recoñecementos, porque, é dicir, unha cuestión é presentar, 3, 4, 10 facturas nunhas cuestións que non se poideron pagar a tempo, que non estuveron no seu debido informe, non se poideron pagar a tempo, e outra cuestión é que estamos cerca de 1 millón de euros. A min tamén me gustaría saber canto é o que factura, por exemplo, ou nos últimos anos unha empresa como o Viga, porque eu non sei se traballo noutros concellos, pero o que está claro é que no noso concello fai moito. E a verdade é que gustaríame saber nos últimos anos canto recibiu esa empresa por parte do noso concello. E despois, efectivamente, está esta outra empresa que dixo o compañeiro do Partido Popular, que é a Serviplus. Que ofrece esta empresa? A que se debe que esa total da facturación que nós contemplamos tamén que é totalmente, inaceptable, porque eu xa digo, unha cuestión son proxectos que, se chegan sin ter idea, resultan interesantes e, aprábanse e tal, vaise a un contrato menor, vaise a esas cuestións que están. Outra cuestión, Serviplus, de 500 e pico mil euros, ou non sei canto é e tal. O Viga, que sabe Deus o que factura e o que leva facturado a este concello. Pois mirade, efectivamente, unha cousa é cumprir a lei, pero outra cuestión é traer casi 1 millón de euros aquí de facturas que non están pagadas no seu debido tempo. Ben, comezando pola súa intervención, que foi máis breve, ao Viga, o que estamos debendo que se repara con este pleno extrajudicial de exercicios anteriores, que consta aí, non son os 125.000 euros aos que antes facía referencia o portavoz do Partido Popular, senón que son 180.000 euros aproximadamente, creo que 178.000 con un pico. Decirlle tamén que case todo o que factura o Viga é con contratos en aberto que cumplen coa lei de contratos do sector público, máis do 90%. Que salen cuns pregos que están habilitados pola Deputación en efecto para cumplir coa propia normativa. Iso é facilmente comprobable. Pero case todo o que factura, o grosso non está aquí, evidentemente factura moito máis, porque está un concello moi inversor e teñen tendencia a presentarse ás obras do Concello de Cerceda que salen con uns pregos que están amparados e bendecidos pola Deputación Provincial da Coruña. Despois, nós, por suposto, que queremos rebaixar este tipo de recoñecementos. Isto é algo moi extraordinario que está sucedendo hoxe, porque por moito que o queramos ocultar, claro que sería fantástico para a oposición que o mal facer do goberno de Cerceda, independentemente da ausencia da interventora, causar este expediente. Pero é que eu nunca trouxen a pleno un expediente con case 1 millón de euros de extrajudiciais dende que son alcalde. E garantizolles que a miña xestión e a miña experiencia é moito mellor hoxe que era fai 4 anos. Por lo tanto, nese sentido, si deixar esa parte moi clara. Plenos extrajudiciais, por outra parte, sempre vai haber. Sempre vai haber. Porque, por exemplo, os consumos devénganse o 31 de decembro. Por lo tanto, xa pasan ao exercicio posterior. A cuestión clave aquí non é o contrato. A cuestión é a existencia de partida e a resolución no propio ano. Todo aquilo que non se resolve no propio ano, tivera contrato ou non tivera contrato, ven aquí. Aquí hai obras de Gestal e López con contrato. Aquí hai unha liquidación dunha obra de excavaciones Marcos que ten contrato. E así poderíamos seguir. Eu teño incluso un listado que eu saquei sin entrar moito en profundidade. Así, as primeiras que fun atopando cun contrato de servicios máis alá das obras, porque si hai que deixar claro que as obras no ano 23, unha vez que o orzamento ten que ser prorrogado, que esa é a cuestión elemental aquí, pois teñen que vir
a extrajudicial, porque, lóxicamente, as inversións, xunto coas nominativas, é o único que non se prorroga, daí se esconde tamén un pouco a problemática do patrocinio a que antes facíamos referencia, nominativas e inversións é o único que non se prorroga, e, polo tanto, ten que constar aquí, pero aquí hai moitísimas empresas, Comercial Maquinaria, Boris Retail, Seracal, Señalización Norte, Sol, Servicios, Obras e Limpiezas, que se fixeron os contratos adecuadamente, e así poderíamos seguir. A cuestión, xa dixen nun pleno recentemente, non é a existencia ou non de contrato, por moito que conste no informe, porque esa é un copia e pega dos informes todos. A cuestión é a resolución no propio exercicio. Hai moitísimas facturas que son sen contrato, e que se pagan no propio exercicio. Que pasa? Aquí houve que traballar con orzamento prorrogado, tal e como despois explicarei, que iso tamén é algo que establece unha certa, digamos que, orientación á realidade do que hoxe temos aquí diante. Despois tamén uns cuantos matices nas facturas. Primeiro, e se son hábiles poderán comprobar facilmente nos extractos que teñen. O alcalde paga as facturas cando o traballo está feito, non cando o contratista presenta a factura. Despois, hai contratistas, por raro que pareza, que presentan as facturas con anos de tardanza. Aquí tivemos un pleno moi famoso, no mandato anterior, usted estaría, donde se aprobaron decenas de miles de euros de facturas que viñan de 4 anos atrás e incluso de antes, que de feito prescribiran e non se poideron pagar. Hai tamén quen tarda en presentar as facturas. Son casos minoritarios, que quede moi claro, pero é así, é despois decir. Estamos aprobando un expediente do ano 2023 de facturas, con 524 facturas, pero case 400 corresponden aos últimos 4 meses de traballo. Non é casual. Polo tanto, aí si vemos unha casuística, é unha relación clara entre a ausencia de intervención e o feito de que as facturas veñan aquí. E despois, con respecto ao contrato de Serviplus, das actividades, do monitorado no parque acuático, das actividades por parroquias, do viveiro de empresas, o certo é que nós temos unha providencia feita para regularizalo. E máis, a miña orde é que o primeiro dos contratos, por riba do da xestión dos residuos sólidos urbanos ou por riba do da xestión da depuradora, sexa ese, por unha simple razón, porque é o máis cuantioso. Eu, nese sentido, son así de simple. Despois, dime, que hai unha interventora diferente, cal é o motivo do cambio. Home, pois cada persoa é dun modo particular. O certo é que o interventor anterior prestou o seu traballo, neste caso respondendo ao Partido Popular, nunha etapa determinada, nunha etapa na cal puido compatibilizar e facer un día aquí, esa situación era insostible, son cuestións persoais del, cando tes un acumulado, pois é un réxime moi particular, e iso é o que causou que houbera un cambio, evidentemente, dentro do fundamento, dentro do mellor dereito e vertebrado en base á legislación que se surta o efecto, cada técnico ten unhas formas determinadas de traballar. Despois dime que aquí que non constan reparos, pero é que nun informe das extrajudiciais nunca constan reparos. Os reparos van nas facturas, non nos informes. Eu creo que ás veces, para verter determinadas opinións, e digo sin ningún tipo de acritud, pero que hai que ter tamén un certo coñecemento do que se di. Os reparos van nas facturas, non van nos informes. E despois, os informes intégranse no expediente da extrajudicial, que é o que hoxe estamos vendo aquí. Nese sentido, ser moi claro, extrajudiciais vai haber sempre. É certo que isto foi algo moi particular. Foi algo moi particular, pero causado pola ausencia de intervención. Por suposto que sería fantástico que este expediente, cunha normalidade en intervención, viñera aquí, porque entón a xestión e a planificación do Concello é evidente que deixaría moitísimo que desear, pero nós pasamos aquí por unha situación moi particular. E hai unha máxima na administración, unha máxima inmutable. Os postos existen por algo, especialmente postos tan estruturais para o funcionamento como son os habilitados nacionais. Despois, o que dixo de que o contrato menor que son contratos verbales. Non, señor. Os contratos menores sempre teñen unha presentación de orzamentos e unha competición por precio. De feito, son os únicos que compiten a precio. Explícolle facilmente. No ano 2016, sacouse a xestión da depuradora, que hai que volver a sacar. Quen gañou ese contrato non foi a oferta máis barata, mas era cuns pliegos adheridos á lei de contratos do sector público. Foi a segunda oferta máis barata. Sin embargo, no contrato menor,
é no único lugar onde o órgano de contratación non ten potestade para coller un prezo maior e adxudicarlle ese contrato. Noutros moitos, si pode acontecer, porque hai outros criterios técnicos que pasan a formar parte do xogo, cousa que nun contrato menor nunca pasa. Outra cousa distinta, que é onde se está confundindo, é o contrato verbal, que efectivamente, ás veces, en algunhas situacións, hai contratos verbais. Hai contratos verbais por unha razón moi simple, porque esas obras que se fan, moitas veces, pois, si teñen fallos nos proxectos, hai cuestións que son elementales, como escoller as varandas, que por mera seguridade teñen que constar, e naquele momento fanse, pero fanse sempre adheridos ao prezo de certificación do propio proxecto de partida. E a obra xa está ali, está a propia empresa, porque gañou un contrato grande previamente, o cal é unha cuestión moi importante deixalo claro. Despois, como antes eu decía, aquí tamén constan contratos en abertos, co cal non hai unha correlación. A nosa planificación anual, onde consta a planificación anual do Concello? No propio orzamento. É que non esquezamos que no ano 2023 este goberno non aprobou un orzamento. Por qué? Pois explico fácil. Explico moi fácil, xa que falamos de campaña. Miren, eu normalmente agardo a ter a liquidación para aprobar un orzamento. Este ano fixos algo moi extraordinario polos motivos que tiñamos que pagar as facturas e, polo tanto, non se pudo esperar. É evidente, tiñamos que axilizar os contratos e, polo tanto, non se pudo esperar. Pero, normalmente, agardamos a que se faga a liquidación. A liquidación chega en abril. As eleccións serán en maio. Non cabe dúbida que naquele momento non había tempo. Si é certo que para facelo, como noutras ocasións, e como fixeron na maioría dos concellos, durante o mes de setembro ou de outubro, simplemente para darlle cabida a isto, que xa estaría solucionado na súa meirande parte, se ben extrajudiciais sempre vai haber, pero na súa meirande parte, ao igual que outros anos, se a interventora houbera estado presente, xa se habría aprobado ese orzamento. Iso xa expliquei o outro día na Comisión Informativa. E xa se tería solucionado esta cuestión. Por lo tanto, nese sentido é moi importante facer fincapé na falta de intervención. Como non vai ser importante? Vamos a ver. Aquí podes explicar claramente cal foi a situación, porque é importante resaltala. A baixa da interventora chega ao 17 de agosto do 23. Alta dun interventor de acumulado un día a semana o 12 de abril, pero todo o setembro tiña vacacións. Hai que respetalas, ten dereito a elas. Comeza en outubro, traballa os días 4, 11, 18 e 25, 4 días ao mes. Unha persoa que xa recolle todo o atraso que había anteriormente. En novembro, outros 4 días ao mes. En decembro, 3 días. Para máis inri, moitas facturas das que constan aquí estaban nunha remesa que se iba a aprobar nos últimos días, pero desgraciadamente, como ben sabemos, tuvo unha gripe criminal que o deitou na cama. E quedaron algunhas subvencións, a máis esas facturas pendentes. Pero iso simplemente é algo anecdótico no contexto de todo isto. Xaneiro, 5 días. Febreiro, 4 días. Marzo, 4 días. Abril, 4 días. Polo tanto, dende esa baixa do 17 de agosto ata rematar abril, o traballo en neto que fixo ese interventor de acumulado, porque as circunstancias son esas, e iso é o que nos dota neste momento o Estado español ante esta situación, foi de 28 días. E hai un principio inmutable, quédense sempre con el. Os postos na administración, e especialmente os postos dos habilitados, existen por algo. Os postos na administración existen por algo. Claro que sería fantástico, volvemos ao mismo, poder decir que todo isto pasa pola mala xestión do goberno, pero o goberno sufriu isto, en silencio. Pero tamén hai algo importante. Houbo paralización do Concello? Non. En cuestións elementales máis alá dos pagos, isto afectoulle á veciñanza dun modo importante? Eu considero que non. Pararon obras do Concello? Non. Parouse contratación? Non. Perdiuse por ter 28 días esta persoa de facer un orzamento? Non. Agora ben, se aparte disso, a falta de intervención non houbera causado ningunha demora nos pagos, agora mesmo estaría a prensa de toda España aquí ante unha revolución do que é a administración local. E moitos alcaldes que por boa conta son aforradores estarían dicindo, oye, podemos ter un interventor un día a semana que facemos o mesmo e non hai consecuencia ninguna. Non, señores, seamos serios e establezamos desde un principio, dun xeito
moi claro cal é a situación e que isto que é unha afectación moi importante. Por iso nunca houbo un pleno de extrajudiciales con este tipo de contías. O sea, non se pode tomar como se fora unha cuestión da planificación do Concello, porque é unha realidade aquí. A intervención ten que firmar, as facturas para poderse pagar teñen que pasar polo seu filtro, e así sucesivamente. Agora ben, tamén quero agradecer nese sentido a gran confianza que os proveedores e os contratistas nos teñen transmitido. Eu estou facendo de enlace con algúns con outros concellos, facturas máis tardías, pero confiaron en nós en todo momento porque saben perfectamente cal é esa situación. E todos queren seguir, desde logo, licitando e contratando co Concello de Cerceda. Despois fala duns temas particulares. As facturas do ano 21 e do ano 22 non estaban resoltas antes das eléctricas porque non as presentaron. Así de fácil. E aínda cando as presentan, teñen que pasar por unha revisión técnica da Fundación Enerxética da Deputación Provincial na Coruña, que, por certo, teremos agora sede tamén aquí en Cerceda. O que xa lle dixen a Alberti, as facturas do Vigas suben un importe de 180.000, non de 125.000, e esas facturas que hai por fora dos contratos abertos, pois sí, temos que admitilo, moitas veces estáse sobre o terreo, hai determinadas cuestións que os veciños piden, non constan no proxecto, obviamente, cando faz unha obra vas tardar moitos anos en volver por ali, e tratamos de cumplir con eso. Ao igual que ás veces, en ese sentido, temos que mellorar, non cabe dúbida, os proxectos técnicos que nos aportan teñen algunhas eivas, e hai cuestións moi estruturais, nalgúns casos incluso vencellados ao ámbito da seguridade, cos que nós non contamos. Entón, temos que resolvelos, evidentemente, porque senón non se pode facer certificación nin entrega da obra. O do patrocinio xa o expliquei, cun orzamento prorrogado, que ese foi o gran problema do ano 2023, por non podelo aprobar por falta dunha interventora. Todo se prorroga, gasto corrente, pero o que non se prorroga son as inversións e son as nominativas, e este patrocinio teria que estar incluído nunha nominativa, ao igual que o do rally. E despois, dicirlle do rally tamén a mesma situación. Nós este ano, incluso verían no orzamento de 2024, calquera destes dous eventos deportivos constan cunha consignación como subvención nominativa para deportes. Por lo tanto, a nosa vontade de corrección está sempre aí presente. A lei é interpretable, non cabe dúbida, pero a nosa vontade de corrección está sempre presente. Despois, sobre das facturas das comidas, moi ben correxido por parte de Alberti, quero dicir, as facturas están presentadas no 30 de maio, todas, pois, é unha cuestión así decidida. A ver se desconfiaban que se non ganábamos nós non lles iban a pagar, ou non sei cal é o motivo, pero as facturas están presentadas no 30 de maio, pero unha cousa é a fecha de presentación, outra cousa é a fecha de conformidade, que é cando o alcalde firma, e outra cousa é a fecha da aprobación, que todos sabemos que é hoxe. E aínda ben a fecha do pago, que difiere desta, pero a fecha de presentación, home, aínda que así fora non seríamos tan burdos, porque se nós somos tan burdos, entón, claro, todo o que queda por debaixo nosa ainda queda en peor lugar. Entonces, é evidente que iso non acontecería, pero unha cousa é a fecha de presentación, como ben lle explicou Alberti, e outra cousa é a fecha da consumición. E despois dicir, home, a exageración política normalmente denota desesperación, porque alguén cree que van cartos gastados na campaña electoral nestas facturas en Xesteda. É máis, alguén nos viu facer algún acto electoral en Xesteda, ou a Xesteda colaborar nalgúnha cuestión que tuvera que ver ca campaña do PSDG-PSOE. O sea, que é de chiste. É o mismo decimos coas facturas de outro coñecido restaurante daqui do casco urbano de Cerceda. Alguén viu facer algo ao PSDG-PSOE de Cerceda na campaña con algún dos locales do casco urbano de Cerceda? Pero é máis, estas facturas que constan de 1.300 e pico euros que vostede dixo, son facturas que veñen do exercicio 21, 22 e 23, que as presentou cando quixo, non tiña presa ninguna. Era eu que lle ponía presa a este hosteleiro. E presentou-nas cando considerou. E, polo tanto, imos aprobar tamén cando podemos, pero a presentación dunha factura ten dúas partes, E aínda aquí ten moitas subpartes, como ben expliquei co tema de intervención. Despois, volver a insistir en que
nós temos aprobada unha providencia para sacar as actividades, o monitorado, o viveiro de empresas e todo o que antes fun desgranando, e posteriormente farase tamén o propio coa estación depuradora de augas residuais e, por suposto, coa xestión dos residuos sólidos urbanos, que son 2 contratos que neste momento están caducos. Temos actualizado outros nos últimos anos, como o do Servizo de Axuda no Fogar ou o da Escola Infantil Municipal, e temos outros moitos en vigor. Nestes estamos en proceso de regularización e aí quedará o tema solventado. Pero cal é a cuestión estrutural? A falta de intervención e a falta de orzamento. Calquera outra cuestión é intentar irse polos ferros de Úbeda para intentar aproveitar a cuestión e botarlle encima ao Goberno Municipal, que non fai todo ben. Pero, insisto, o Concello de Cerceda non viu parálise, as actuacións seguíronse acometendo, pese a ser cun orzamento prorrogado, o Concello de Cerceda seguiu contratando obras importantes e seguiu contratando servizos, o Concello de Cerceda non lle repercutiu dun modo importante aos veciños esta merma, nin por un segundo se nos pasou pola cabeza tomar calquera medida estrutural que poidera afectarlles, e todo continuou con certa normalidade, con esta eiva. Só faltaba que en todos eses meses, con 28 días de intervención, houbéramos feito todo exactamente igual que facíamos anteriormente, porque iso sería decir que os interventores prácticamente non serven para nada, e os interventores, ao igual que os secretarios, son unha peza estrutural nos concellos de Cerceda, non calquera concello, e nese sentido tamén nós, moi satisfeitos de neste momento, ter unha persoa teletraballando moitas máis horas, ocupando as tardes, porque estamos, ademais, seguros de que iso se vai notar dun modo moi importante. Pero eu xa lle digo, desgránolle todo isto e despois, á hora de facer determinadas valoracións, hai que ter un coñecemento un pouquiño máis estruturado. Iso tamén eu quero deixar moi claro. Eu creo que á hora de dar determinadas opinións hai que vir ben informado, porque falar é moi importante en política, pero xa hai algo trascendental é saber do que se fala. Pois moitas gracias pola suxerencia, a verdad que yo agradezo. O de tema de que vir co coñecemento, en realidade, que lle dé a volta ao tema da falta de intervención, pois para xustificar que pasamos de 2023 225.000 euros a 985.000, a verdad que pois, ten un discurso pois, que bueno, queda ben diante da Cámara, pero en realidade está ocultando a falta de planificación. É verdad que non se para a contratación, pero, bueno, é que non se para nin habendo intervención. Quer dizer, cos informes con reparos suspensivos, isto volvo yo a decir, a intervención, normalmente, cos acumulados, parece que pasa algo diferente, pero nos informes de relacións de facturas da intervención titular, pois sempre se está conforme ou pon reparos, e dentro dos reparos, pois non suspensivos ou suspensivos. Eso sabe o tan ben como a min. Entón, coñecemento haino, porque o utilizo todos os días. Entón, que lle dé a volta ao argumento e que despois faga xuicios de valor de que hai desesperación ningunha. Facémoslle preguntas e esperamos unha resposta, sin xuicios de valor a título personal, porque desesperación ningunha. Estamoslle falando de documentos, de datos, de números, de cousas que vemos, entón pedimoslle unha explicación, non hai ningún problema, non faga xuicios de valor que non corresponden ca realidade, porque non hai desesperación ningunha. Sobre o tema das facturas de antiguas, dígallo a Autos Pallas tamén cando lle rexeitaron o pago de facturas por presentación a máis de 4 anos. Desde a realización do servicio, pois presentaron as facturas 4 anos despois. Eu sei que vostede fai o que pode cos medios que ten e intenta avanzar, pero outra cousa é que pasemos de 225.000 euros en 2023 a 985.000 euros en 2024. O que analizamos é a tendencia, non é nada personal con vostede, ni moito menos, o sea que mire a tendencia e respóndame, por favor, a ese dato. O ano que ven, parece que o normal será 1,5 millón, todo vai depender da interventora titular, ou que pasa, seguimos con acumulados. Nós, dentro das propostas de solución, a parte de advertirlle nos plenos do tema da lei de contratos, no pleno anterior tamén lle presentamos unha moción para a cobertura dos habilitados nacionais.
supoño que aprobouse. Entón, supoño que xa mandaron ao Goberno Central e que ten algunha resposta. Sobre todo nos casos dun concello como este, co presuposto cerca do máis alto da súa historia, se non é o máis alto, pois que estamos con un interventor 28 días en varios meses. Pois bueno, pois é vostede a quen lle pedimos que fale co Goberno Central, que son os seus, e que se deixen de asuntos que preocupan menos e que axuda a resolver os problemas que temos aquí. Pois necesitamos intervención, pero que nin así, nin sendo 4 días ao mes ou os que sea cada mes, é o problema a intervención, porque habendo intervención cos desfavorables, apróbanas igual, e despois levantan os reparos. Dá igual que haxa intervención ou que non a haxa aquí, porque vostedes fan o que queren. Entón, independentemente do que lles diga a intervención, que efectivamente coincido con vostede en que son postos estruturais e teñen que estar para asesorar ao alcalde. Se despois lle din non vayas por aquí e fago o que queira, pois, bueno, pois, vale, pois, non lle bote, non esconda esa falta de planificación. E non é por, xa digo, por desesperación, nin que se pare o Concello. Outros concellos, que nos toca cerca, parouse habendo intervención e parouse. Parouse porque o alcalde facía o que lle daba gana. Entón, a pesar das suxerencias e dos avisos da intervención. Que hai confianza dos proveedores? Sí, os que coñecen como vai isto e se saben que non hai contrato e van cobrar un ano despois, pois compoñelo no precio, pois xa está. Quer dizer, todo é unha cuestión de números. Cando sabes que vas tardar en cobrar, pois incrementas o precio e como non hai comparativa, porque eu presentei un escrito para pedir os orzamentos de un determinado contrato menor e díxome que non teñen que pasar polo órgano de contratación na resposta. Entón, que me veña aquí que se piden 3 orzamentos para todos os contratos menores, pois gustaríame ver algún exemplo. E sobre a providencia para a regularización dos expedientes de Serviplus, pois, home, agradecémolo, pero é que isto xa o dixo varias veces nos plenos anteriores. Entón, a pregunta é cando van estar eses pliegos, ou cando cree que poden estar eses pliegos. Porque sempre vaise facer, e o mantemento da EDAR, xa o preguntamos no pleno tamén pasado. Eu podo entender que se aburran, pero que, como non nos contesta as preguntas que facemos, pois, para cando esperan ter eses pliegos e poder licitar eses servicios e adecuarnos á lei de contratos? É un pouco a pregunta, unha fecha concreta, sin sentimientos, sin nada personal. As preguntas son obxectivas. Entón, nese caso, gustaríanos unha resposta concreta. Entón, pois, bueno, estamos neso, de 225 a 985, o ano que ven, pois, seguramente será 1,5 millóns ou máis, bueno, aquí dá todo un pouco igual. Sobre o tema das comidas, a pregunta tamén era clara, que consiguen para os veciños de Cerceda con esas facturas? Porque isto non me contestou, entonces, pois, teño que volver a insistir. Se está cansado, pois, bueno... Entón, para que non se canse demasiado os habilitados, o que podemos facer é, nada, xa resumir. Seguimos vendo que hai falta de planificación. Por certo, sobre o tema do coñecemento. Os servicios, cando se habilita o crédito para os servicios municipales, cando hai contrato, que neste caso nos de Serviplus non hai, poden durar dun ano para outro, e vaise pagando cada mes, porque o crédito na administración pública habilítase antes do gasto, entonces despois vaise facendo a factura e a certificación, entonces cada mes non hai ningún problema co cambio de ano, ningún, de verdad. Se quere, xa entraremos nos detalles máis en privado, pero o coñecemento hai, de verdad, non hai ningún problema nese sentido. Entón, bueno, seguimos vendo, evidentemente, hai que recoñecerlle que fai o que pode cos medios que pode, sí, e intenta avanzar. O que lle vimos pedindo é que vaya cumprindo pouco a pouco, que vaya adecuándose á lei de contratos e que planifique para que poida haber concurrencia de empresas, como houve no suministro eléctrico, as dúas que suministraban non se presentaron ao contrato, presentaron as outras 5, que supoño que competían entre elas e baixaba o precio. As dúas que había, non se presentaron. Por qué? Porque o precio non lles interesaba. Cando concurren máis empresas, non lles interesa. Normalmente é así. Poderá ter outros argumentos, pero o mercado é moi fácil de entender. O precio é o que manda. Non hai moito máis. E, efectivamente, coincido que non ten por que ser a oferta máis barata. Se a suma da técnica ca económica sala a mellor oferta, iso é algo habitual. Non hai por que adjudicar sempre o máis barato, porque o mellor deixache cousas sin contemplar. Sin ningún problema. É totalmente de acordo neso. Non hai ningún problema. Entón, seguimos vendo a ausencia de planificación
na contratación, pasamos de 200, pero dinos os números, non é que inventémonos, de 225 a 985.000 euros dun ano para outro. O ano que ven, a estimación parece fácil. E vese que os que teñen contrato, efectivamente, hai que renovalos, pero hai outros que interesa telos así, que se ven incumplindo a lei de contratos, ou se me di cando vai ter as providencias, cando vai ter os pliegos, perfecto. E que nos aportamos solucións. Vímoslo dicindo que se intente cumplir. Desde xullo de 2023 pedíndolle que elabore os pliegos, estamos en xuño de 2024, xa pasou un ano. Quero dicir, e sempre estamos ca mesma resposta. Sí, temos as providencias dadas, vale, perfecto. Entón, que hai algúns contratos menores que incluso parece que hai un fraccionamento. Entón, que necesitamos un análisis dun terceiro, porque vemos que hai cousas nas que non coincidimos, entón, o normal é buscar un terceiro que poida emitir un informe. Entón, nese sentido, por estas cuestións e pola tendencia que se ve a que vai haber recoñecementos extrajudiciais, evidentemente sabemos que os vai haber, pero o normal é que baixe o importe dun ano para outro. Iso é que se está planificando mellor. Ese é o que vemos nós. Entón, como vemos que neste ano vai a peor respecto ao ano pasado, despois dun ano de mandato, imos votar en contra a este acordo. Gracias. A Providencia preverá, pero esperemos que Serviplus e estas outras empresas, non sei se é esa cuestión, señor Juan Manuel, porque a verdade é que se leva algunha empresa 500 e pico mil euros ao ano deste Concello sin realmente facerse ben as cousas é sangrante. Despois, en canto á falta de intervención que vostede di, se os veciños non son moi afectados e tal, pode ser, pero mire, conforme facía vostedes preguntas, así mesmo respondía que non, eu tamén vou facer dúas. Mire, podemos quedar sen algunha subvención pola falta de intervención? Sí. Algúnha empresa pódese ver coa auga ao pescozo pola falta de intervención deste Concello? Sí. E non son cuestións menores estas dúas, non son cuestións menores. Entonces, hai contemplada algunha posibilidade se a interventora vai seguir moito máis tempo de baixa? Porque é que se é así, efectivamente, chegaremos ao ano que ven con 2 millóns de facturas sin pagar no seu debido tempo. Entón, polo tanto, hai algunha cuestión que se vai a facer por parte deste Concello se a intervención vai seguir moito máis tempo de baixa? Vamos a ver, comezando pola exposición do Bloque Nacionalista Galego. Indicarlle que Serviplus o que factura en torno a 900.000 euros. Nese informe constaría máis de 500, pero se lle digo eu que é en torno a 900. Eu estou de acordo co que di. Pódese quedar sin algunha subvención, algunha entidade pola falta de intervención? Sí, claro que sí. Quedouse? Non. Pero estou de acordo absolutamente que pode quedar. Eu non lle vou poñer paños calientes á importancia da falta dese cargo. Moi claro deixei xa na miña primeira intervención. Igual que as empresas lle afecta, pero tamén decir unha cousa, creo que xa se pode inferir do que antes comentei. A situación cambiou drásticamente o 31 de maio, porque agora mesmo temos unha persoa que está teletraballando cunha permanencia moi importante durante as tardes. Situación que, desgraciadamente, o anterior interventor, que traballou con moitísima dignidade, non podía facer, pero neste momento estamos nos desenvolvendo con normalidade en intervención e, máis, irá no vendo. Despois, indicarlle, que pareceme ben que teñan coñecemento, pero é que, neste caso, o señor Alfonso, fan ás veces comentarios que non teñen nada que ver ca realidade. Porque, miren, a intervención di, levántase reparo e pode pagar. Sí, pero é que eu, cando levanto un reparo porque está a interventora, podo pagar. Pero cando non hai intervención, nin me fai un informe, non podo pagar. Eu podo pagar unha factura reparada. Pero se non me fai ela o informe, xa non podo pagar. Entonces, xa todo o discurso cae como un castelo de naipes. A iso me refería antes. E despois, cando eu lle digo o da desesperación, que é unha frase política, non é unha frase, non o toman personal, non esperaba que lle parecera mal a ninguén, é unha frase política, como moitas que se din aquí.
Seguidamente, usted tamén dixo que nós que nos aburrimos, xa nos cansamos. Non, a min cansado non me vai ver, de momento. Son moi novo, é a vantaxe que ten ser alcalde novo. É aburrido tampouco. Aunque me vexa a veces aburrido nos plenos, a xestión política, xa lle digo eu que é suficientemente entretenida, eu non me aburro. E despois ninguén sabe todo, O sea, ninguén se ten que enfadar porque lle digan que lle falta coñecemento en determinados temas. Eu estou aprendendo todos os días. E, home, moi inteligente non serei, pero contacto co Concello e que a xestión administrativa teño a diario e non hai día que non aprenda algo, verdad que non? Pois por eso. Despois, a falta de planificación. Cal é a cuestión estrutural da planificación? Volvemos ao mesmo. O orzamento. Poidose aprobar un orzamento no 2023? Non, pois entonces non se lle dou cabida a estas facturas. É que di, no ano 2023 pagouse das extrajudiciais 225.000 euros e agora pagouse 1 millón de euros. Por que esa brutal diferencia? Porque hai unha brutal diferencia. No ano 22 pechouse o exercicio con intervención e con orzamentos. E, polo tanto, as extrajudiciais que foron ao 23 son residuales porque había orzamentos do ano 22. Pero no ano 23 non houve orzamentos, faltou intervención. A diferencia é esa. É a única diferencia. E despois, nós estamos sempre sacando datos de remanentes positivos. Temos tesorería, non temos un problema de cartos, non ten nada que ver coa situación de outros concellos. O Concello de Cerceda ten recursos, e o orzamento é máis alto porque hai ingresos que así o xustifican. Cal foi a cuestión estrutural? Que faltou intervención. Volvemos ao dantes. Vostedes mesmos, nesa moción a que fai referencia e que nós votamos a favor, recoñecían o mal que supoñía a falta de intervención para un concello que ten a actividade que ten o Concello de Cerceda. Vostedes mesmos o recoñecían. Agora pasa isto e queremos correr un tupido velo e dicir que non tuvo incidencia. Tuvo incidencia toda. Tuvo incidencia toda. Extrajudiciais habería residuales, como hai noutras ocasións, volvemos ao mesmo. Ás veces hai exercicios que non se pechan, pois por determinadas circunstancias, nese momento non había partida, non ten por que ser por falta de contrato, e pasan ao ano seguinte. Mesmamente os consumos, volvemos ao mesmo, devénganse o 31 de decembro e pasan ao ano seguinte. Unha situación tan extraordinaria como esta, veu vertebrada pola falta de intervención, como ben antes expliquei. Como ben antes expliquei. Entonces, nin sequera é algo matizable. É algo estrutural e elemental. É algo estrutural e elemental. Nese sentido, darlle as gracias, por suposto, a Alberto tamén que faga esa reflexión das graves consecuencias que ten esa falta de intervención que padecemos. Non os quezamos, dende agosto do ano pasado ata o 31 de maio deste ano. Estamos falando de case un ano. O sea, de 9 meses ben completos. E pese a eso, volvemos ao mismo. O Concello non se paralizou, seguiuse dando servizos, seguironse facendo obras, seguironse sacando contratos. Se a parte deso non houbéramos vivido ningún tipo de demora nos pagos, sería unha cuestión absolutamente revolucionaria e extraordinaria. Revolucionaria. Está grabado. Revolucionario sería que coa falta dun interventor ou cun interventor un día a semana por acumulado, iso non xerara ningunha consecuencia nos pagos. Virían programas de toda España, pero non virían programas políticos, viría Cuarto Milenio, Iker Jiménez. Despois, nunca se saca un contrato con reparos suspensivos. Que contrato? Os contratos sácanse cando hai un informe que os habilita, os contratos en aberto. Todos van respaldados pola propia normativa, moitas veces con pliegos que xa nos ofrecen outras administracións. E outras veces con procedimentos que abrimos desde aquí. Pero sacar un contrato con reparos suspensivos. Despois, fálame, eu nunca interrompo, fálame de autos pallas. Se non pudo cobrar o de antes dos 4 anos previos, foi polo criterio técnico, polo criterio legal, que aplica a intervención. Daquela máis ao meu favor. Estamos vendo claramente como ás veces se presentan facturas que veñen de moi atrás. Entonces, ao final, co que di, incluso reforza clarísimamente o meu argumento. Despois aclarar simplemente un dato que non ten moita relevancia, pero este non é o orzamento máis alto da historia do Concello, non chega nin á metade do que se chegou a aprobar nalgúna ocasión, e despois deixarlle moi claro, ninguén fai un traballo sabendo que vai tardar en cobrar, porque volvemos ao mesmo. As obras que son máis de 500.000 euros do que aquí consta,
van en precios do proxecto. Eses aumentos van en precios do proxecto. Están certificados como tal. Ao ir en precios do proxecto, realmente estáse mantendo no cauce no que se mantiña cando competiu con outras empresas para ganar o contrato. Pero ninguén estaría interesado nisto, que ninguén se equivoque, porque obviamente, oye, os bancos, eses sí que pasan a factura, e ten unha relevancia. Despois pídense orzamento para todos os contratos menores. A providencia de sacar os contratos adiante non depende só de min, polo tanto, un prazo non lle vou establecer. Obviamente, entendemos todos que nese sentido, pois, que nós que estamos interesados. E despois, nas eléctricas, tal e como comentáramos aquí, no seu día, nós xa sacamos ese contrato para pagar menos. Éramos moi conscientes de que necesitábamos rebaixar a factura eléctrica e así se fixo. Era algo que estaba xa planificado previamente ás propias eleccións. Despois, para que son as comidas? As comidas son institucionales. Nunha partida que hai de gastos protocolarios de 10.000 euros dende fai moito tempo, para arreglar convenios, para tratar temas de servicios, para reunións con empresas que están asentadas ou que se queren asentar en Cerceda, para cuestións institucionales, meramente, sin escondelo. A comida da mancomunidade da comarca de Ordes, que se fixo nun coñecido restaurante cercedense neste ano, pero despois dicirlle, se vostede ve aquí o extracto, verá tamén, pasa que por esas non pregunta, que hai outras moitas comidas que son de pinchos para a xente, para a graduación da escola infantil, ou para a xubilación dos traballadores do Concello. É unha partida moi aberta, na que eu moitas veces renuncio á natureza propia da partida e vanse encaixando outras moitas cuestións. E despois dicirlle que si é certo que a hostelería ten tendencia a presentar as facturas con bastante tardanza. Despois, se lles preocupa moito os contratos a dedo, e volvendo á campaña, eses que lle viñeron a axudar a facer a campaña, que gobernan a Xunta de Galicia dignamente co respaldo dos galegos, que eu non teño nada que decir, teñen un informe ahora mismo do Consello de Contas, o Partido Popular, na Xunta de Galicia, donde as empresas públicas, máis do 60% dos contratos, está demostrado que os dan a dedo. Sería importante tamén unha corrección nese sentido, e sería importante ter ese argumento para intentar sacarlle os colores ao alcalde de Cerceda, senón, sinceramente, véxollelo difícil. E despois, á hora de ter en consideración os seus comentarios, o que teña que ver diagnósticos mínimamente aceptables. Se vostedes, sen rubor ningún, din aquí que sacando as obras, sacando contratos, agora mesmo, servicios, sacalos a contratos, todos eles, servicios que se compretiron a precio durante fai anos, que ahora mesmo, que eses servicios sairían máis baratos con todo o que subiu o PC, facendo a mesma prestación, que quere que lle diga? É importante ter o respeto do povo ao que se dirixe, pero créame, aínda que o alcalde nunca lle confese, o mellor que pode facer unha oposición é ganarse a admiración do alcalde. Porque entonces o alcalde, probablemente, en moitas cuestións, pode decir, oye, pois parece que saben do que falan, vamos a aproveitar todo ese know-how e vamos a aproveitar en favor nosa, por suposto, pero tamén en favor do Concello. Pero cando fan afirmacións dese tipo, tan rachamantes, pois que quere que lle diga, ata aí chegamos todos. Ou cando outro día me din que o pleno de extrajudiciais que iba a traer as facturas que non tiñan contrato do 24, cando un extrajudicial é máis que consabido, calquera que siga os plenos sabe que se aproban as facturas de exercicios anteriores, pois son cuestións que, por moito que lle moleste, eu teño que remarcar. Aquí vemos uns a remarcar o dos outros. Uns podemos falar con argumentos e con datos que certifican ese relato e, noutros casos, ao mellor é máis complicado. E despois dicir, ao margen dos procedimentos e ao margen de todo o que nos levou hasta aquí, o que se vota aquí é unha proposta. É unha proposta que consiste en seguir debendo estas facturas ou en pagalas. E nós, nesse sentido, imos votar a favor de pagalas. Procedemos, polo tanto, á votación da proposta dictaminada da Alcaldía e Presidencia de recoñecementos extrajudiciais de crédito. Votos a favor? 8. Abstencións? 1. Votos en contra? 2. Queda, polo tanto, aprobada e desexolles un moi bo día a todos e a todas.